O alcalde de Pontevedra non agochou a súa preocupación tras coñecerse o informe no que Ence apunta a existencia de mercurio nas augas soterradas do complexo de Lourizán. Estou moi preocupado, non? Porque estamos a falar de saúde, estamos a falar de contaminación grave e vamos a exixir que se tomen as medidas pertinentes, non? O Concello enviará un escrito á Xunta de Galicia para preguntar que medidas vai tomar ante estas revelacións. O Goberno local exixe á Administración Autonómica que se actúe para garantir a seguridade e a saúde dos pontevedreses. E a miña pregunta e a miña preocupación e a preocupación de moitísima xente será que medidas se están tomando por parte da Administración competente para evitar que ese mercurio depositado ao longo de moitos anos, que son kilos e kilos de mercurio, non pase á ría de Pontevedra e non teñamos un problema grave no fondo, non? Reclaman ademais que se fagan medicións fora do complexo para detectar posibles filtracións na contorna. Hai que buscar datos en todo o entorno, incluído a ría de Pontevedra. Hai que saber se esa contaminación está pasando á depuradora e, polo tanto, se está mandando á ría, porque eso sí que non se está facendo. Fernández Lores recordou que a postura do Concello sempre foi contraria á continuidade do complexo de Encelnosa en Lourizán. A cloreira deixou de funcionar no 2018 e na actualidade está en proceso de descontaminación dos terreos. É precisamente a ela quen atribúe Ence a responsabilidade da contaminación. Agora o Goberno local volve a reclamar a recuperación da ría. Sabíamos que había esas cousas e agora están aparecendo, están aflorando. Pero canto máis profundizamos, máis argumentos temos para decir que efectivamente eso foi sempre, sigue sendo unha bomba de reloxería. É necesario trasladar esos complexos industriais e recuperar a ría para os usos que ten que recuperarse.